Bueno, vamos ler un par de poemiñas, que fai bon día para eso. Primeiro vai vos lerades un poema para os máis pequechos, e despois vou ler un poema, pois, un pouquiño para os que deixan este ano o colexio. Bueno, vai empezar Alex, cando queiras. A todos esos nenos e nenas que estivemos en confinamento polo COVID-19. A ti, que ves dunha cerraxe de día sin brilo, nesa caracola con paredes e corredores, onde as fiestras foron reixa de vidro, e o teu catalexo ao mesmo tempo. A ti, que soñabas con cruzar o vento sen máis, metade nube, metade brinco, sen máscaras nin fronteiras, ata aquel tobogán onde sempre esvara a risa. A ti, que agora libre voltas a rolar sobor da erva, e escoitas a verde fala das árbores no aire. Un páxaro cruza a tarde deixando unha escrita: non teñas tristura, por moito que choiva sempre acabará por alivar. Bueno, eu vou ler un poema. Este poema xa o tiña escrito despois de sair do colexio de Moeche, como vade salir algúns agora. Fomos estudiar a FP e despois de 5 anos de estudio ali, pois fixen tamén moi bons amigos. E entonces pasaron 25 anos xa daquilo. E fai pouco pois tuvemos unha xuntanza e sempre é agradable. Decidín escribir iso un papel. Eu creo que tamén vos vai representar un pouquiño para os que deixades o colexio de Moeche. Titúlase Reencontro. Conversar contigo e conversar co meu onte, coa queima de días e horas que me fixeron. Atopo soños esquecidos nunha choiva esfiañada de charetas, nesta viaxe á orixe do meu alento. Vexo árbores, facianas que xa non están, debuxos perdidos no faiado do pensamento, e un rolo de neve xirando ata o río, máis preto do seu fin. Conversar contigo é pertencerme de novo, por un intre, ser verba de auga detida no beiril do tempo, reconstruirme dende a raíz, dende o forno, materia a materia, pel a pel, pegada a pegada. Conversar contigo é atoparme con ese neno que dera por morto, verme de fronte, na súa mirada azul, transparente, sen rabuños. Verme de novo diante dese crisol de horizonte que me trouxo ata aquí. Bueno, pois nada, esta é a nosa aportación poética e... nada, un saúdo a todos, vale? Adiós.